Hai días e días de celebración e hoxe en Pontevedra, sen dúbida, o grande protagonista foi o Demo. A festa do Demo. E que hai que facer hoxe? Hai que quitarle la cola al Demo. Hai que quitarlle o rabo? Sí. Dos demos. Sí, e que hai que facer no día de hoxe, Félix? Arrancarle o rabo ao Demo, atacarlle E facer trasnadas? Sí. A festa do Demo. A festa do Demo. E ti como ves hoxe? A ver, contanos. Está moi ben. Por que che gusta? Non sei, es que é moi divertido. Os petardos son demasiado ruidosos, pero é moi divertido todo o que fan. Unha xornada que os máis pequenos da casa viven con alegría e sen ningún tipo de medo a este Demo. Los demonios tampoco me dan miedo, disfrazados no. Non te dá medo, non? No, disfrazados no. No, porque todo lo que tienes de mentira. E a ti te dá miedo, non? No, Por que? porque son mentirijillas, pero aún así es divertido. Por primera vez no me ha dado miedo. Por primeira vez non te dio miedo, non? Por que non te dio miedo? Porque ahora sé que solo es un juego. Unha xornada que o Demo vive con moita intensidade. Bueno, pois vivo con ansia de liberdade de facer o mal terribles, infernais. E onde o Demo e o seu séquito precisan da colaboración cidadá para vivir esta xornada. Sí, claro, aquí están todos adestrándose, entonces os máis malotes, pois despois ímolos levar ás nosas catacumbas infernais. Para o ano xa veñe comigo. Unha festa que, tal e como nos dixeron esta mañá os e as que participan nela, que engancha e moito. Sí, el primer día que vine tenía 5 años y ya me gustó un montón y me enganché. Y entonces vengo ya todos los años. Genial. Cuando vine aquí al mismo tiempo que ella, salí en la tele porque había cogido el rabo y me gustó mucho. Claro, porque unha celebración que o Demo vive encantado nunha cidade como a de Pontevedra. Moi ben, a cidadanía de Pontevedra está acostumada a todo tipo de maldades, entón aquí estáse case como na casa. Un día de festa e de troula que puxo o seu punto e final coa foliada do Demo que se celebrou na praza de Curros Enríquez e que estivo protagonizada polos grupos Os Chichisos e Bacaloura Vermella.